Rosalía de Castro forma parte do noso patrimonio cultural e está presente en incontables espazos do noso territorio, tamén no IES Mosteirón. Aquí temos a imaxe representada. Rosalía naceu o 23 de febreiro de 1837 en Padrón e morreu o 15 de xuño en 1885. É unha das principais figuras do Rexurdimento galego. Foi unha das grandes poetas do século XIX que escribiu tanto en galego como en castelán. Na súa época había poucos escritoras e escritoras que usaran o galego na literatura. É un escritor considerado ademais pai do nacionalismo galego. Tamén está no mural de IES Mosteirón. Castelao naceu en Rianxo o 29 de xaneiro de 1886 e morreu en Bos Aires o 7 de xaneiro de 1950. Foi narrador, ensayista, dramaturgo, debuxante, médico e político. Foi deputado nas Cortes da Segunda República e trala Guerra Civil formou parte do goberno republicano no exilio. Ocupando estas responsabilidades, defendeu un proxecto do Estatuto da Autonomía para Galicia baixo unha proposta federal e plurinacional. O moralista conseguiu vencer as normas do franquismo coa inclusión de Castelao nunha época de severa censura política.